En segundo lugar, a respetar a xustiza. E en terceiro lugar, é respetar a lei. Por eso, señoría, creo que non é respetar as institucións decirle a un goberno que oxalá e cospe na tumba da súa familia por estar nun goberno democrático en Galicia. Creo que non é respetar as institucións salvaguardando da inmunidade parlamentaria que dan as institucións decir que un partido é un unido de corruptos e se reúnen para falar e facer corruptelas. Por eso, señoría, eu a invito a respetar as institucións e sería fundamental que vostede tamén a respete. Señoría, a invito a respetar a xustiza, a respetar as sentencias dos tribunais, non decir que a Audiencia Nacional é un tribunal franquista ou non decir que o Tribunal Constitucional non afecta para nada as prínces. Señor Meira, por favor. Señoría, respetar as institucións é respetar o que fala no Parlamento no uso da palabra. Señoría, eso é respetar as instituciones. Respetar as instituciones e respetar a política é declararse inconformista e perseguir hasta o final a calquer militante ou a calquer cargo do PP que queira utilizar a política para lucrarse. E ten vostede a miña palabra de que o farei mentras sexa presidente do Partido Popular. E respetar as institucións é, na anterior legislatura, o primer goberno que puxo a disposición dos galegos os seus patrimonios para que os coñezan. Respetar as institucións e a política é, na anterior legislatura, que este Parlamento fora o primeiro en ensinar, non en facer striptease, señor, senón en ensinar os seus bens e o seu patrimonio a Galicia. Respetar as institucións e a política é, nos 100 primeiros días do goberno, volver a poñer a disposición o patrimonio dos conselleros e conselleras para que os galegos o coñezan. Respetar as institucións, señoría, é que o presidente da Xunta, por primeira vez, en 30 anos publico seus datos de renta antes de ser presidente, durante que foi presidente, o seguirá facendo todos os anos. Señoría, eso é respetar a institución, eso é respetar a xustiza e eso é respetar a democracia. Señoría, preocúpelle respetar as institucións, e respetar a xustiza, e respetar a política, e seguro que volvemos a respetar todos, a política, as institucións, e entre todos detectaremos os que as utilizan para lucrarse. Señoría, a convido a partir de agora a respetar as institucións, a democracia e a política.